Encaramos a última prova do programa máis importante, ese minuto final onde hoxe Charo vai intentar levar todo o que temos no bote. E se vos tamén queredes vivir esa experiencia, xa sabedes, 618-388-087. Agardamos por vos e o gallá que se vides vos vaya igual de ben ou mellor, ainda que mellor é complicado, do que lle pode ir a Charo. Hoxe hai en xogo 42.600 euros, Charo, veña! Vimos aí a pensar nos catiños, en facer feliz aí a moita xente, darlle un empuxón a eses proxectos e, como sabes, basta enfrontar a 5 preguntas. Por cada pregunta que Charo resposte correctamente, levará 100 euros. Se consigue acertar as 5, levará todo o que hai no bote. 5 preguntas, cada unha dunha categoría, que hoxe son estas que vas ver. Xogaremos con vikingos, catoira, bonito, burela e pementos. 60 segundos e 42.600 euros en xogo, Charo. Imos logo? Vamos. Pois veña, moita sorte. Grazas. E tempo, vikingos. Cal era o nome que lle daban os vikingos a Galicia? Paso. Catoira. Por que nome é coñecido un monumento defensivo que hai en Catoira na confluencia do Ulla e a Ría da Arousa? As Torres do Oeste. Paramos o tempo. Torres do Oeste, que algún ainda está medio celebrando, a punto de celebrar. Agosto é un mes moi especial en Catoira. Moi vikingo, imos ver se as Torres do Oeste é a resposta que está a buscar Charo. Quédanos ainda 46 segundos por diante. Vamos a ver como continuamos. Preparada, Charo? Preparada. Pois veña, concentración. E tempo, é correcto. Bonito. Como se chamaba o grupo que cantaba aquilo de Bonito? Todo me parece bonito. Jarabe de Palo. É correcto. Burela, que xa foi atopada por casualidade no castro de Burela en 1945, hoxe no Museo Provincial de Lugo. Un Torques. Paramos o tempo. Paramos o tempo. Un torque. Un torque foi a resposta que deu aí Charo. Podría ser o teu terceiro acerto, porque xa conseguiches con Jarabe de Palo e con Torres do Oeste xa 200 euros asegurados. Estamos a 3 do bote e 29 segundos que nos restan. Todo pode pasar. Veremos se esta profesora hoxe se coroa aquí no Atrápame se podes. Continuamos, Charo? Sí, continuamos. Pois veña, 3, 2, 1... E tempo, é correcto. Pementos. Que parroquia de Padrón lle dá nome á denominación de orixe dos seus pementos? Herbón. É correcto. Vikingos, última categoría. Maeloc. Perdón? Maeloc. Non é correcto. Cal era o nome que lle daban os vikingos a Galicia? Suevia. Suevia, non é correcto. 12 segundos, ainda queda tempo, pénsao. Nome que lle daban os vikingos a Galicia. 6 segundos, 42.600 euros en xogo. Galicia. Non é correcto. Ai, é tempo! Tempo a unha! A só unha, Charo, do bote, espectacular! Sacaches 4 de 5 e só che quedou dicir que os vikingos lle chamaban a Galicia Jacobsland ou Terra de Santiago. Sí, además sabía, sí. Terra de Santiago, pois con máis rabia me quedo porque estuveches a nada. A só un acerto de levar 42.600 euros. Pero, ollo, meritazo, aplauso para ela e 400 euros que vayan, por suposto, con Charo e que os goce como se merece. Un placer esta semana contigo. Ben xogado, Charo. Verémonos noutras. Pois esperemos. Moitas grazas. Dediñas, Charo, a gozar do que da de Brau e os de casa que ninguén se mova aquí no Atrápame. Queremos dar o bote. No próximo programa volve a ver 42.600 euros. Non nos falledes, Ata a festa. Ai, Terra de Santiago.